A miña avoa, Consolación de Amosas, naceu o 14 de febreiro de 1933, o día de San Valentín, en Valle de Mena, Burgos. Habitou na cidade, pero ao morrer o seu pai foi vivir ao pobo, onde naceu, ata os 17 anos. A miña avoa naceu en París, durante a Segunda Guerra Mundial. Estudiou filosofía e letras en la Complutense. Se vino a vivir a los años 60 y se dedicó durante unos años a hacer tapices y a ser madre. En el año 2000 se le murió uno de sus hijos por un accidente de tráfico y decidió montar una ONG para los afectados de los accidentes de tráfico, llamado Stop Accidentes. A miña avoa naceu en Santiago de Chile e desde sempre ha querido ser pintora, pero o seu pai non a deixou. Vínose a España cando naceu a miña nai e desde entonces a miña avoa leva 45 anos de ama de casa. Entre esos 45 anos tuvo outros dos fillos aparte da miña nai. Vivo coa miña avoa desde que nací e é como a miña nai. A miña avoa naceu en Pontevedra. Aos poucos anos foise vivir a Melilla porque o seu pai era militar. Cando era unha moza, foise vivir a Galicia e estudou perito mercantil, que é o que sería agora Ciencias de Economías. A súa nai foi a primeira perito mercantil de Vigo. Abuela, ti a que anos comenzaches o colegio e a que anos o acabaches? Pois mira, empecé os 7 anos, que daquele nadie empezaba o colegio hasta os 7 anos. E despois terminei aos 12, porque eu como maestra me pagaba. Díxolle a mi madre que non queria ir máis, e mi madre tamén me aceptou, porque daquele non lle importaba que... Importaba e non lle importaba. A ver, abuela, ti cantos fillos tes? 5. E, aparte de criar eses 5 fillos, criaxe nada máis? Pois, criei 3, 4, 5, 6, 6 netos. A 5 fillos e a 6 netos? Sí. E como fixetes para sacarlos adiante? A ver, os fillos. Sí. Pois mira, tiña que ir coas vacas, a erva, escunchar no millo, e todo eso tiñas que levar comigo, porque non podía deixar solo na casa. Aos 14 anos comezou o seu primeiro traballo nunha fábrica de fotografía, chamada Valca. Ela era máis pequena, entón tiña que encargarse de tarefas sinxelas. Por exemplo, facer os paquetiños dos rolos a escuras e limpar as placas de cristal. Thank you.
Hoxe en día segue en activo e fai as tarefas domésticas. E coa idade de 83 anos fai viaxes, anótase a cursos de memoria, artes e escritura. Xúntase coas amigas case que todos os días e fan longos paseos. Gracias a este traballo puiden darme de conta de que a miña avoa é unha muller loitadora e recoñece ser unha persoa alegre.